A instancias do Grupo Municipal de Boironovo, esta mañá representantes da plataforma reuníronse co deputado de Marea, Pancho Casal, quen lles anunciou a súa intención de solicitar ante a Consellería de Industria toda a documentación existente sobre este proxecto. Será a primeira doutras accións que a formación levará a cabo, entre as que se atopa tamén registrar unha pregunta parlamentaria para que o propio director xeral de Enerxía e Minas dé as explicacións oportunas pola instalación destes depósitos. Vimos solicitar polo artigo 9 que capacita a calquer parlamentario a ter toda a información dun proceso como este, porque o que tamén nos sorprende é que a propia Dirección Xeral de Enerxía e Minas plantese que se non hai resposta do Concello que o darán por aprobado por silencio administrativo. O sea, é a primeira vez que vemos silencio administrativo positivo en unha situación de unha instalación industrial potencialmente perigosa. Eso é inadmisible. Imos solicitar inicialmente toda a documentación, esperamos tela a primeiros de setembro. A partir de aí registraremos unha pregunta ao director xeral de Industria para que explicite primeiro as argumentacións da compañía, que, xa digo, non hai ninguna argumentación técnica viable para justificar que se aquí. Despois, coñecer a opinión da Dirección Xeral e, posteriormente, a partir de ter toda esa información e de acordo co que nos trasladen da plataforma, registraremos tamén unha proposta non de lei para exixir que a instalación se faga no polígono industrial tal e como está actual, ¿no? Dende a plataforma critican a pasividade por parte do Concello, que aínda non se posicionou ao respecto, unha circunstancia que o sume nunha profunda intranquilidade. Nos presentamos bastantes alegacións na Consellería e no propio Ayuntamento. O Ayuntamento non nos contestou a ninguna, non contestou tampouco a Consellería nin fixo o informe que lle requeriron, e a pasividade é asombrosa porque nos estamos intranquilos, inseguros, desconcertados pola ubicación que queren poñer aquí, cando o propio Pexón di que é incompatible e que ten que ser no polígono industrial de Espiñeira.